Eu non quixera parecer descortés, aínda que xa se levan feitos expresados moitas veces os parabéns á comisión organizadora deste evento e a todos os participantes, pero non quixera parecer descortés sin dedicar uns segundos a expresar de maneira particular e individual os meus parabéns á organización maravillosa deste evento. Si se me permite unha brincadeira, aínda que é difícil facer brincadeiras nun idioma distinto, eu creo que en Brasil nos últimos anos houve tres eventos importantes: a organización dos Xogos Olímpicos, a do Campeonato Mundial de Fútbol, e o terceiro sería este, dentro de, como terceiro evento importante dese nivel. Tamén quixera expresar o meu agradecemento a ter sido convidado a este evento importante. Eu síntome moi apreciado en Brasil, síntome moi ben acollido, polo tanto, quero agradecer ter sido convidado por terceira vez a estar nun evento en Brasil, pero Brasil é un país moi grande, moito grande, con moitas universidades, aínda me quedan moitas universidades por visitar, e polo tanto eu sigo disponible para seguir sendo convidado a outras universidades brasileñas. O esquema que eu quería presentar hoxe responde a estas ideas. En primeiro lugar, unha introdución sobre as linguaxes xeográficas, logo unha referencia a formación do profesorado de xeografía en España e o papel da didáctica da cartografía nese programa formativo do profesorado en España, distinguindo os distintos niveis do profesorado que temos no noso país. En terceiro lugar, o estudo da linguaxe cartográfica para raciocinar sobre a espacialidade da realidade social. O que pasa é que cando eu me puxen en contacto coa organización do evento para que me explicaran de canto tempo ia dispoñer, dixéronme que ia dispoñer de 40 minutos. E agora atópome con que só son 30 minutos, o cal me permite considerarme unha vítima máis dos recortes que afectan a educación neste país, igual que no meu, por certo. De maneira que tratarei de axustar a miña intervención aos 30 minutos, sintetizando moito o que aquí tiña pensado. En primeiro lugar, dicía que iba a facer referencia ás distintas linguaxes xeográficas. Quero decir que a xeografía, tanto na súa versión científica como na súa versión escolar, é unha disciplina que manexa unha gran cantidade de información e tamén unha gran variedade de información. Isto significa que necesite de diferentes códigos lingüísticos para transmitir, para difundir esta información, tanto na súa dimensión científica como na súa dimensión escolar. Por unha parte, temos a linguaxe verbal, que pode ser oral e escrita, que é a máis común en todas as ciencias, polo tanto, tamén no caso da xeografía, que é a linguaxe que nos permite construir e difundir e transmitir os discursos tanto na esfera científica como na esfera escolar. En segundo lugar, teríamos a linguaxe estatística, que é unha linguaxe de carácter matemático ou numérico, é unha linguaxe que nos permite manexar grandes volumes de información, polo tanto, tamén é unha linguaxe que nos permite cuantificar esa información e, polo tanto, aporta precisión ás descripcións que utiliza e tamén permite, por esta mesma razón, facer comparacións entre un mismo fenómeno entre distintos sitios e tamén expresalos gráficamente. O terceiro tipo de linguaxe sería a linguaxe icónica, que é unha linguaxe que nos permite expresar o territorio a través de imaxes, ben sexan imaxes convencionais ou ben sexan as novas imaxes ou os novos formatos de imaxe que nos posibilitan as tecnologías da información e comunicación. A última das linguaxes é a linguaxe cartográfica, é unha linguaxe de carácter simbólico, que nos permite representar a información utilizando unha serie de elementos básicos de representación, que son puntos, liñas ou superficies, necesarios para diagramar planos e mapas que nos permitan representar gráficamente a información xeográfica. A este tipo de linguaxe, a linguaxe cartográfica, é o único que me vou referir nesta intervención, por varias razóns. Primeiro, porque o mapa, como sabemos, é a forma de representación xeográfica por excelencia. Así o ten escrito o gran xeógrafo líder da xeografía radical, Yves Lacoste. O mapa é o elemento distintivo do traballo dos xeógrafos. Podemos decir que
Xeografía e cartografía forman parte de un binomio indisociable. Non ten sentido a xeografía sin cartografía e a cartografía é o elemento distintivo dos xeógrafos. Da mesma maneira, se o mapa é a forma de representación xeográfica por excelencia, no campo da ciencia, tamén é o documento básico de grande parte do ensino de xeografía, como nos di un experto en didática de xeografía, xa clásico, Patrick Bailey. Non é posible ensinar xeografía sin traballar con mapas, ou, mellor dito, non é posible ensinar ben xeografía sin traballar con mapas, porque xa sabemos que, lamentablemente, se trata de ensinar xeografía sin mapas, o que fai que se ensine mal e, polo tanto, que os estudantes non aprendan ou aprendan de maneira terxiversada. Tamén quería facer unha referencia a outro xeógrafo clásico, Richard Hartshorne, que no seu libro clásico, A natureza da xeografía, a súa traducción, nos dicía que se un problema non pode ser estudiado fundamentalmente a través dos mapas, entonces sería cuestionable se ese problema pertence ou non ao campo da xeografía. Evidentemente, isto tamén sería perfectamente utilizable para justificar a importancia que teñen os mapas non como ferramenta distintiva do traballo do xeógrafo e tamén como ferramenta distintiva do traballo do profesor de xeografía. Avanzando rapidamente, vou tratar de expoñer moi brevemente, para situarnos no contexto, como é a formación do profesorado de xeografía en España e que papel pode e debe ter a didáctica da cartografía na formación do profesorado. Temos que distinguir, para situarnos, ao falar do contexto español, temos que distinguir, por unha parte, o nivel de educación infantil, de educación primaria, educación secundaria obrigatoria e bacharelato. O nivel de educación infantil é de 0 a 6 anos, educación primaria 6-12 anos, educación secundaria obrigatoria 12-16 anos, os 16 anos remata a escolaridade obrigatoria en España, e logo empeza a etapa posobligatoria, que é o bacharelato, que son dous cursos de 16 aos 18 anos, como formación dirixida especificamente para a entrada na universidade. Estes períodos educativos, o traballo neles, os profesores, os docentes que traballan estes períodos educativos son distintos. A educación infantil e a educación primaria corresponde a mestres, mentres que a educación secundaria e o bacharelato corresponde a profesores de educación secundaria. Son dous colectivos distintos con dous procesos de formación totalmente diferentes. Imos prescindir da educación infantil e imonos quedar no caso da educación primaria. O mestre de educación primaria é unha profesión regulada polo Estado. En España distinguimos entre profesións non reguladas e profesións reguladas. Por exemplo, se unha persoa quere traballar nun laboratorio de química, non precisa ter unha titulación especial. Pode ser un químico, pode ser un biólogo, pode ser un farmacéutico, non require unha titulación especial. Se unha persoa quere traballar nunha biblioteca, non require unha titulación especial. Pode ser bibliotecario, documentalista, pode ser filólogo, pode ser historiador. Esas son profesións non reguladas. Quere dicir que non se require un título específico para exercelas. Pero se unha persoa quere ser médico, necesariamente ten que ter o título de médico. Se unha persoa quere asinar proxectos arquitectónicos, necesariamente ten que ter o título de arquitecto, non vale outro. Da mesma maneira, se unha persoa quere ser mestre, necesariamente ten que ter o título de mestre. Non vale outro. Non vale ser licenciado en historia ou en xeografía ou en física. Ten que ser mestre. Porque a profesión de mestre é unha profesión regulada pelo Estado. Bien. Logo, se é unha profesión regulada polo Estado, o título que acredite capacitación para ser mestre tamén está regulado pelo Estado. Non é un título que cada universidade poida diseñar con certa liberdade. Non. Os títulos que habilitan para o exercicio da profesión de mestre
están regulados pelo Estado, de tal maneira que as universidades, cando deseñan os plans de estudos correspondentes, teñen que adaptarse a esa regulación. Neste sentido, o grao, de acordo cos novos plans de estudos adaptados ao Espazo Europeo de Educación Superior, Plan Boloña, o grao de mestre, tanto de infantil como de primaria, é un grao que ten 240 créditos ECTS, que é medida das disciplinas nas titulacións adaptadas ao Espazo Europeo de Educación Superior. 240 créditos ECTS quere decir que esa titulación, ese plan de estudos, dura 4 anos, de 60 créditos cada ano. Un crédito son 25 horas de traballo do estudante. Polo tanto, en materias de 6 créditos, que son as habituais, 6 por 25, 150, cada materia de 6 créditos, que son as normais, significa que a superación desa materia debe exixir por término medio unha dedicación de 150 horas de traballo a cada estudante. E o total do plan de estudos serían 240 créditos distribuídos en 4 anos de 60 créditos cada un. A orde ministerial que regula esta disposición di que os graos teñen que hacer 240 créditos e teñen que capacitar o futuro mestre para desempeñar todas a docencia en todas as áreas. O grao en mestre ten que permitir desenvolver as competencias propias da profesión de mestre, en infantil o de infantil e en primaria o de primaria, porque os mestres de educación primaria son mestres generalistas, encárganse de todas as áreas. Únicamente pode haber mestres especialistas en educación física, en linguas estranxeiras ou en música, nada máis. Isto significa que a xeografía na educación primaria forma parte dunha área que se chama Ciencias Sociais e o mestre que imparte a xeografía dentro das Ciencias Sociais en Educación Primaria é o mesmo que imparte matemáticas, o mesmo que imparte as linguas propias, español, galego, catalán, etc. O mesmo que imparte as Ciencias da Natureza. É o mesmo mestre. Non hai un mestre de xeografía. Non existe a especialidade docente de xeografía. Nin siquiera existe a especialidade docente de ciencias sociais. É o mismo. A mesma orde ministerial que regula este título di que os plans de estudos para capacitar para mestres de educación primaria teñen que ter 3 módulos. Un módulo de formación básica, que debe ter un mínimo de 60 créditos, un módulo didáctico e disciplinar, que debe ter un mínimo de 100 créditos, e un módulo de práctico e traballo de fin de grau, que debe ter un mínimo de 50 créditos. Como ven, a orde ministerial, dos 240 créditos que ten o título, xa regula 210. De tal forma que as universidades só teñen un marxen de 30 créditos para matizar, para complementar esta formación. No caso da Universidade de Santiago de Compostela, o noso plan de estudos para a formación de mestres de primaria ten 60 créditos de formación básica, os mismos que di a orde ministerial, ten 102 créditos do módulo didáctico e disciplinar, é dicir, só 2 créditos máis, pero 102 é simplemente para facer materias múltiplo de 6 créditos. 102 créditos quere dicir que temos 17 materias de 6 créditos cada unha. Por iso salen 102 en vez de 100, porque 100 non é múltiplo de 6. 51 créditos para o módulo de práctico e traballo de fin de grau, que son 42 créditos de práctico e 9 créditos de traballo de fin de grau, e só quedan 27 créditos restantes para a opcionalidade que pode impartir a nosa universidade. Bien, dentro do módulo didáctico e disciplinar, encádrase a materia ensino e aprendizaxe das ciencias sociais. Cada universidade pode distribuir esta materia como lle pareza, sempre cando se cumplan todas as competencias que aí se indican, e a universidade o que pode facer é distribuir estas competencias en 2 ou 3 materias que responden ao epígrafe conxunto de ensino e aprendizaxe das ciencias sociais. Por exemplo, na nosa universidade temos unha materia ensino e aprendizaxe das ciencias sociais 1,
ensino e aprendizaxe das ciencias sociais 2, e outra materia compartida con ciencias da natureza, que é ensino e aprendizaxe das ciencias da natureza e das ciencias sociais na educación primaria para dar unha versión interdisciplinar. Outras universidades adoptaron outro modelo, outras universidades adoptaron un modelo máis disciplinar, e, por exemplo, poden poñer unha materia que se chame ensino e aprendizaxe da xeografía ou ensino e aprendizaxe da historia. Isto é pouco habitual porque, como dixen antes, no currículo de educación primaria non existe nin a xeografía nin a historia, existen as ciencias sociais. Como ven, dentro destas competencias, o traballo das habilidades cartográficas na formación de profesores encadra perfectamente na segunda das competencias coñecer o currículo escolar das ciencias sociais, en donde se detallan que na educación primaria deben traballarse documentos cartográficos e, no último, desenvolver e avaliar conteúdos do currículo mediante recursos didácticos adecuados e promover as competencias correspondentes aos estudantes. Aí é onde temos espazo para traballar a didáctica da cartografía na formación de mestres. Imos situarnos agora na educación secundaria. A educación secundaria tamén é unha profesión regulada polo Estado, exactamente igual, pero a formación é distinta. Para exercer a profesión de profesor de educación secundaria requírese, en primeiro lugar, ter un grau nunha disciplina. Por exemplo, o que queira ser profesor de matemáticas ten que ter un grau en matemáticas. O que queira ser profesor de física, pois ten que ter un grau en física. O que queira ser profesor de xeografía e historia, educación secundaria, ten que ter un grau que pode ser de xeografía, pode ser de historia, pode ser de historia da arte ou pode ser de humanidades, pero ten que ter un grau dese, é dicir, un grau de 240 créditos. Ese grau é o que lle permite a quen queira ser profesor de educación secundaria, ese grau é o que lle permite acceder a un máster de 60 créditos. De tal maneira que o título que habilita para o exercicio da profesión regulada de profesor de educación secundaria non é o grau. O título habilitante é o máster. O grau simplemente é necesario para acceder ao máster, pero non para exercer como profesor de educación secundaria. O título habilitante é o máster. E en que consiste este máster? Como é un título que habilita para o exercicio dunha profesión regulada, tamén está regulado polo Estado. En esa regulación dícenos que ese máster ten que ter 60 créditos ECTS, un curso. Dícenos esa orden que o deseño dese máster ten que ter tres módulos. Un módulo xenérico, cun mínimo de 12 créditos. Un módulo específico, cun mínimo de 24 créditos. E un módulo de práctico e traballo de fin de máster, cun mínimo de 16 créditos. O máster que nos impartimos na Universidade de Santiago de Compostela, o módulo xenérico ampliámolo ata 16 créditos, é un módulo de formación psicolóxica, pedagóxica e didáctica xeral. O módulo específico ampliámolo a 26 créditos, 24 e 26, e o módulo de práctico e traballo de fin de grado ampliámolo de 16 a 18. E non hai optatividade. Todas as materias son obrigatorias, ben, para todos os estudantes no módulo xenérico ou para os estudantes de cada especialidade no módulo específico. Vale? As materias relacionadas coa formación didáctica e disciplinar de xeografía e historia encádranse no módulo específico. E aí temos tres tipos de materias. Temos unhas materias que se denominan complementos para a formación disciplinar. Estas materias teñen un doble sentido. Por unha parte, teñen o sentido de proporcionar un complemento de formación para aqueles titulados de grau que só teñen formación nunha especialidade pero non na outra. É dicir, a este máster poden acceder graduados en historia que non saben absolutamente nada de xeografía e, polo tanto, estas materias de complementos para a formación disciplinar teñen como unha das misións proporcionar algún coñecemento básico de xeografía para os que non saben nada. Ao revés, poden aparecer neste máster graduados en xeografía, que non saben absolutamente nada de historia. Entón, estas materias teñen como función proporcionar un complemento para a formación disciplinar en función das titulacións de procedencia. Tamén teñen outra función estas materias, que é a de asegurar unha conexión entre os coñecemento disciplinar e o coñecemento didáctico. Debo dicir
que na práctica estas materias de complementos para a formación disciplinar non cumplen ninguna función nin a outra. Por lo tanto, aquí temos un problema, temos un problema grave, non cumplen ninguna función nin a outra. A segunda grupo de materias son as competencias as materias do módulo específico. E dentro do módulo específico temos unhas materias relacionadas co aprendizaxe ou ensino das materias correspondentes. No noso caso, da xeografía ou da historia. Noutros itinerarios, pois da física e da química, ou na matemáticas ou que correspondan. Sempre hai unhas materias dedicadas especificamente ao ensino das materias correspondentes. Como vedes, aquí o traballo da didática da cartografía adáptase perfectamente ao que nos piden na segunda competencia, transformar os currículos en programas de actividades e de traballo, ou a última competencia, coñecer estrategias e técnicas de avaliación e entender a avaliación como un instrumento de regulación e estímulo ao esforzo. Quédanos outro módulo, que é o módulo de innovación docente e iniciación e investigación educativa. Aquí tamén terían cabida o traballo de formación para a cartografía escolar, que sería, sobre todo, o último deles, coñecer e aplicar metodologías e técnicas básicas de pesquisa e evaluación educativa. Bien. Varias consideracións, sobre todo no caso da formación de profesores de educación secundaria. En primeiro lugar, como xa dixen, non existe un profesor de xeografía na educación secundaria, senón que os profesores na educación secundaria son profesores de xeografía e historia. Isto é algo parecido ao que ocurría en primaria, pero máis específico ainda. Os profesores son de xeografía e historia. A segunda característica é que o título habilitante para o exercicio profesional non é o grao, como anticipei antes, senón que é o mestrado, o máster. Ese é o que hai que ter para poder exercer como profesor de secundaria, tanto no ámbito público, nos procesos de selección que fan as administracións educativas, como no ámbito privado, nos colexios privados. En terceiro lugar, como vemos, para ser profesor de educación secundaria hai que cursar un grau de 240 créditos e un máster de 60, en total 300 créditos. 5 anos. Deses 300 créditos, só 60. É dicir, o 20% ten un carácter profesionalizante. Os anteriores non teñen un carácter profesionalizante. Teñen un carácter de formación disciplinar. Isto significa que existe unha falta moi grave de articulación entre o coñecemento disciplinar e o coñecemento profesional. O alumnado chega a facer o máster sabendo xeografía ou sabendo historia. Só unha cousa, se sabe xeografía, non sabe historia. Sabe xeografía, ou sabe historia, ou sabe historia da arte. E pensa que ese coñecemento xa lle é suficiente para ser profesor. De tal maneira que ve a realización do máster como unha obriga innecesaria da que podería prescindir. E, polo tanto, participa no máster cunha actitude moi negativa, polo menos ao principio. Despois, pode ir dándose conta de que, efectivamente, ademais da formación académica, tamén necesita unha formación profesionalizadora. Pero a primeira actitude non é esa. O alumnado do máster en profesorado de educación secundaria é un alumnado que ven moi pouco motivado, porque pensa que ele xa sabe bastante para ser profesor. Para iso é graduado en xeografía ou graduado en historia. Da mesma maneira, falta moita integración entre a formación docente e a iniciación e investigación. O alumnado que remata o máster en profesorado de educación secundaria realmente só fixo algún traballo de iniciación e investigación cando fixo o traballo de fin de grao no seu título inicial, nunha materia que vimos antes de iniciación e investigación e no traballo de fin de máster. Pero falta unha verdadeira integración entre a formación docente e iniciación e investigación, o cal quere dicir que ese profesor no futuro tamén lle vai resultar moi complicado relacionar o seu traballo como profesor co traballo como investigador. E seguramente caerá no bello enfoque tecnicista de separación entre a docencia e entre a investigación. Unos son os que investigan e outros son os que practican na aula. Bien.
Entonces, neste contexto, veremos como poden ser ou como deben ser as habilidades cartográficas nos programas de formación do profesorado. Volvemos outra vez a recurrir a unha cita de Richard Hartshorne e podemos adaptala. Richard Hartshorne decía que os que cultivan outros campos de coñecemento recoñecen, sin ninguna dúbida, que o xeógrafo é un experto en mapas. Ben, construíndoos ou ben usándoos, pero recoñécese todos os nosos colegas de outras áreas recoñecen que os mapas son unha ferramenta distintiva do traballo do xeógrafo. Tamén sabemos que a cartografía, as habilidades cartográficas, son un instrumento esencial para a aprendizaxe da xeografía escolar. Tamén sabemos que a cartografía ten unha presencia importante nos currículos escolares e nos libros didácticos. Pero, sendo todo isto coñecido, atopámonos con que a cartografía non é o recurso máis utilizado no ensino da xeografía. E por que non é o recurso máis utilizado no ensino da xeografía? Simplemente porque o profesorado non está formado para traballar a cartografía escolar na aula. Simplemente por iso. E como non está formado, non a utiliza, ou a utiliza mal. E, por tanto, os alumnos tampouco aprenden a ler os mapas. Por lo tanto, é necesaria unha formación para promover a alfabetización cartográfica. Ninguén discute que é necesaria unha formación para promover a lectura de textos escritos. E os nosos planes de estudios teñen diversas materias de aprendizaxe da lingua oral, de lectoescritura, de ensino e aprendizaxe de competencias comunicativas en distintas linguas. En cambio, si se discute ou non se considera que ten que haber unha formación semellante para promover a alfabetización cartográfica. Unha breve alusión, xa se fixo referencia nunha intervención anterior, á necesidade de fundamentar, de apoiar esa formación en habilidades cartográficas do profesorado nas perspectivas psicolóxicas. Todos sabemos que os enfoques psicolóxicos necesarios para a formación do profesorado beben de diversas fontes, Vygotsky, Brunner, etc. Pero, cinco minutos, non? Pero non é discutible que foron Piaget e os seus seguidores que nos fixeron o esforzo de integrar o desenvolvemento do coñecemento espacial no desenvolvemento cognitivo xeral dos suxeitos. Eso non é discutible. E, polo tanto, a referencia psicolóxica piaxetiana é básica para traballar a didática da cartografía nun programa de formación do profesorado, distinguindo as referencias espaciais básicas de espacio topolóxico, espacio proxectivo, espacio métrico euclidiano, que, evidentemente, non podo detallar. Pero sí quixera facer referencia, simplemente mencionar, os dispositivos experimentais básicos utilizados pola Escola Piaxetiana para traballar a evolución do pensamento espacial nos suxeitos. O dispositivo clásico das tres montañas para traballar a coordinación espacial, a coordinación de perspectivas dentro do espacio proxectivo, a maqueta das tres montañas, as cartulinas coas bases das montañas, as láminas coas distintas visións dos suxeitos en función do punto de vista que adopten, o muñeco que adopta a posición de observador, etc. Non me vou entreter máis. Igualmente, outro dispositivo experimental clásico da Escola Piaxetiana son a das seccións xeométricas, é dicir, a presentación de diversos corpos xeométricos, prismas, cilindros, condos, conos, esfera, etc., e pedirles aos xeitos que pinten o que se vería se as cortamos en planos cun coitelo. Isto é imprescindible para poder comprender a noción de curva de nivel ou de isoipsas no traballo de cartografía, especialmente nos mapas topográficos, ou os dispositivos experimentales para estudar a progresión do coñecemento espacial da horizontalidade, da verticalidade e das coordenadas espaciais. Recordar o dispositivo do recipiente cun fío con plomo, unha plomada, creo que en portugués se dice prumo, creo, non? E preguntarle aos suxeitos como que dibuxen o prumo se está así nesta posición ou se inclinamos o recipiente. Igualmente, para o estudo da horizontalidade, a vasija con un líquido tintado, e preguntarle tamén que nos dibuxen a posición do líquido inclinando o recipiente en distintas posicións. Todo este traballo é evidentemente imprescindible para o traballo sobre as coordenadas xeográficas de latitude e longitude. Igualmente, a posibilidade de diagramar planos ou mapas, a colocación de un boneco nun modelo de paisaxe. Temos aquí dous modelos de paisaxes distintos. Entón, o investigador ten un,
o suxeito dáselle outro exactamente igual que o que ten, temos dous, o de esquerda e o de dereita, e o investigador coloca un boneco nun punto da súa maqueta ou da súa cartolina e pídelle ao suxeito que coloque o seu boneco noutro punto, no mesmo punto da maqueta. Isto pode aumentar a complexidade, pode se traballar xirando a cartolina que se lle entrega o suxeito xirando a 180 grados, manténdoa na mesma posición ou xirando a 180 grados, ou tamén se pode aumentar a complexidade aumentando a complexidade da maqueta que se utiliza, do modelo que se utiliza. Ou a posibilidade de trazar un plano en donde o investigador dispón dunha maqueta na que hai unha serie de elementos e se lle pide o estudante, que o suxeito investigado, que construa o plano a partir desa maqueta, representando a maqueta, o cal nos permite sintetizar as relacións proxectivas e relacións euclidianas. Pero o coñecemento do espazo require non só esas referencias en abstracto, sino tamén as referencias que teñen lugar en relación co coñecemento dun espazo concreto, o coñecemento no que transcurre a súa vida diaria, e para o cal necesita unha serie de estrategias para poder situarse nun territorio, na súa localidade, para aprender a orientarse e para saber desplazarse, o que se denominan mapas cognitivos ou mapas mentais, que son un instrumento para traballar a cognición ambiental. É coñecido o traballo pioneiro de Kevin Lynch sobre a orixen da cidade, en donde distingue estes elementos: os marcos, que son os puntos de referencia básicos, os camiños, que son os itinerarios para efectuar percorridos pola cidade, os puntos nodais, os nodos, que son as interseccións entre marcos, os límites, que son as barreiras, que separan espazos, e os bairros, que son elementos configurados dentro de cada localidade. Os exemplos que aparecen na literatura sobre o tema, como exemplo de marco a ópera de Sidney, como exemplo de camiños a vía de Beira Mar Norte en Florianópolis, etc., etc., o que aparece aí nesa diapositiva que non me poido deter máis, xa vou rematando. Isto que ve, pero desde un punto de vista didáctico, estes elementos dos mapas cognitivos podemos simplificálos a tres: os marcos, que equivalen aos da terminoloxía de Kevin Lynch; as rotas, que equivalen ás sendas, ás vías; e as configuracións, que son máis ou menos equivalentes aos distritos. Isto que ven aquí é a cidade de Lugo, onde eu traballo. A cidade de Lugo, non a cidade de Lugo, este é o casco histórico da cidade de Lugo. A cidade de Lugo é unha cidade fundada polos romanos hai máis de 2000 anos, e polo tanto é a única cidade do mundo que conserva o seu perímetro amurallado, unha muralla romana completa, que rodea toda a cidade, 2100 metros, toda a cidade, e que ademais é camiñable, podese andar todo o adarve da muralla, de feito utilízase para facer footing por ela. Bien, o recinto amurallado, polo tanto, constitui unha configuración moi clásica, porque é un espazo perfectamente cerrado e acotado. Aí aparecen distintos marcos, os que están situados na parte dereita da imaxen. Temos o edificio do Pazo da Diputación Provincial, que é o órgano de goberno provincial, e temos abaixo a Catedral de Lugo. Ese serían dous marcos. Teríamos unha ruta, que sería o espacio para ir de un lado ao outro, e a configuración, que é o recinto amurallado. Na esquerda temos, arriba, un colexio, é o único colexio público que existe no recinto amurallado de Lugo, o resto son colexios privados, e é un colexio que acolle sobre todo a poboación, da poboación máis vulnerable, a poboación de menor poder adquisitivo, posto que a poboación de maior poder adquisitivo do centro da cidade non vai aos colexios públicos, sino que vai aos colexios privados. Esa poboación de menor poder adquisitivo seguramente vivirá na parte de abaixo deste mapa, que é un barrio moi degradado. Polo tanto, aí teríamos, tamén para traballar con eses alumnos, teríamos un marco, que é o colexio, o sitio onde viven e o itinerario que teñen que seguir. Bien, a construcción de mapas cognitivos non é un proceso sumativo, sino que é un proceso no que hai que integrar distintas referencias. Distínguense tres niveis: un nivel indiferenciado egocéntrico, no que os únicos elementos que aparecen son os que teñen unha proximidade psicolóxica con o suxeito, a súa casa, a igrexa, o parque onde xoga ou o colexio. De aí pasaríamos a un nivel diferenciado e parcialmente coordinado en sus grupos fixos, onde hai unha coordinación de elementos, pero dentro dun espazo reducido,
E solamente ao final do período atoparíamos un nivel coordenado, abstractamente integrado xerárquicamente, onde o mapa mental se parece moito a un mapa cartográfico. Desto nos vamos a ver, aí son distintas variables, vou ir rematando. Dentro do programa de formación do profesorado é necesario traballar as habilidades cartográficas desde un enfoque neopositivista, porque, queiramos ou non, a maior parte da secuencia de actividades que se traballan nas aulas están baseadas nun enfoque neopositivista e nun enfoque conductista do ensino, que considera que o mapa é un elemento neutral, é un elemento objetivo, é un elemento fiable, e que prioriza os aspectos xeométricos do mapa, as proyeccións, as coordenadas, a orientación, a escala, a selección, distribución e simbolización dos elementos. Pero este enfoque temos que actualizalo, porque os mapas, aínda tendo uns elementos xeométricos claros, hai que ter en conta que, sobre todo, son construccións sociais que transmiten mensaxes ideolóxicas, culturais e políticas. Iso hai que telo en conta. De tal maneira que o tratamento das habilidades cartográficas como exercicio tipo da xeografía ten que responder á misión que se atribúe á xeografía como disciplina. E se lle atribuímos a xeografía como disciplina, a misión de formar cidadáns reflexivos e críticos, evidentemente o traballo dos aspectos neopositivistas ou xeométricos do mapa non é suficiente. Hai que traballar a intencionalidade da linguaxe cartográfica como interese prioritario. E aquí temos claramente a importancia que ten traballar os distintos tipos de proxeccións, a proxección clásica de Mercator ou a proxección de Peters. Temos que manexar como unha proxección, por ser conforme, distorsiona as superficies, mentes que a outra proxección, por ser equivalente, mantén as superficies, o cal non significa que a proxección de Peters sexa idónea. A proxección de Peters tamén foi acusada de un produto falsificador, pero é interesante para algunhas cuestións. Igualmente, a imaxen do mundo que transmiten os distintos mapas en función de onde coloquen o seu centro, o mundo visto desde Europa, o mundo visto desde os Estados Unidos, o mundo visto desde a China, o mundo visto desde a Australia, como os mapas contribúen a formar visións etnocéntricas que nun determinado momento se poden trasladar a visións xenófobas ou mesmo visións racistas. Isto hai que traballalo na formación do profesorado. Simplemente quería comentar a posibilidade ou a importancia de traballar mapas temáticos, porque é algo que se me encargou especialmente. Nos dispoñemos de moitos mapas, de moita posibilidade de obter mapas xa feitos ou de obter datos para diseñar os mapas, que podemos traballar de moi distintas maneiras. Este é o mapa dos espacios da Natura, da Unión Europea. Isto podemos traballalo desde unha versión descritiva, de xeografía descritiva, que tamén é útil, vendo cales son os lugares onde temos máis espacios natura recoñecidos, a importancia dos espacios natura na Península Ibérica, ou no Mediterráneo, ou na Europa Oriental. Pero tamén podemos facer unha xeografía máis práctica, vendo por que os espacios que teñen menos espacios natura recoñecidos son os espacios máis urbanizados e con máis densidade de poboación. Ou podemos facer unha xeografía máis crítica relacionando a protección á natureza coa conservación ambiental ou coa utilización de enerxías renovables ou coa contaminación, de maneira que é moi habitual. Podemos facer moitos. E, sobre todo, dos minutos. Vale, perfecto, chéganme. Ou podemos utilizar os mapas temáticos para facer correlación de mapas, é dicir, para traballalos en paralelo. Aquí temos á esquerda un mapa de despesas en I+D, na Unión Europea, e un mapa da población activa ocupada, que tamén nos permite inferir datos sobre o paro. Nos podemos utilizar por separado cada un destes mapas, vendo cales son os gastos en I+D nos distintos países de Europa, como os gastos en I+D son maiores na Europa Occidental que na Europa Oriental, e son maiores na Europa Nórdica que na Europa Mediterránea. Podemos facer ese estudo por separado. Da mesma maneira, podemos facer o estudo por separado do mapa da población activa ocupada. Podemos ver como a población activa ocupada é maior nos países nórdicos e nos países occidentais, e é menor nos países mediterráneos e nos países orientais.
pero podemos traballar conxuntamente os dous mapas, podemos facer unha correlación de mapas e podemos ver en que medida a información que nos transmite un mapa nos sirve para utilizar tamén o outro, de tal maneira que aqueles países que invirten máis en I+D tamén son os que teñen máis población activa ocupada e, polo tanto, son os que menos riscos de paro teñen. E, por último, primeira conclusión. A cartografía escolar é un magnífico exemplo de currículo nulo. Quere dicir que a cartografía escolar normalmente presenta datos, presenta información que non ten ninguna relevancia social. Presenta información sobre as unidades de relevo, os ríos, as densidades de poboación, non ten ninguna relevancia. Pero non presenta, por exemplo, habitualmente información sobre un feito gravísimo da nosa sociedade que é o envellecemento da poboación. Iso non aparece no mapa. Non presenta información sobre problemas de paro, sobre todo de paro xuvenil. Non apareceu. Os mapas escolares non traducen esa información. Por lo tanto, forman parte dun currículo nulo. É dicir, un currículo que presenta unha información que é irrelevante e esconde, omite a información relevante. Da mesma maneira, é un magnífico exemplo de currículo oculto. É dicir, o currículo implícito, non explícito. O mapa, según a proxección que se utilice, según donde se coloque o centro do mapa, transmite implícitamente unha información moito máis poderosa que explícita, que ademais se mantén arraigada durante moito tempo. En segundo lugar, o escaso valor formativo das actividades escolares sobre mapas. Normalmente, as actividades escolares que se piden sobre mapas non teñen ningún valor cognitivo, porque solamente se propoñen actividades de localizar, de sinalar. Para contestar a esas actividades, normalmente o estudante non necesita nin ver o mapa. Basta con ir á información verbal escrita que aparece no libro de texto e buscar ali a información. Non necesita nin traballar o mapa, nin velo. Por lo tanto, non teñen ningún valor cognitivo. Fronte a isto, é posible, hai que propoñer, a utilización escolar do mapa para educar xeográficamente, para pensar o espazo e tamén convertir o mapa nun instrumento para desvelar problemas da análise sociopolítica da realidade, para o cual a intencionalidade do mapa e non os seus datos matemáticos, xeométricos. A intencionalidade do mapa ten moito máis valor que os datos matemáticos que aparecen no mapa. Moitas grazas, lamento esta precipitación.